unha tristeza toda. Pois, por exemplo, o Partido Socialista, que ten un doble discurso, unha cousa cando goberna, outra cousa é cando é oposición. Os discursos son absolutamente diferentes. Eu lembro a última campaña electoral das autonómicas galegas, nas que o expresidente da Xunta, Emilio Pérez Tuviño, na última semana de campaña, cando as enquisas dicen que nas cidades iban a perder moitos votos, porque nas cidades realmente hai moitísima xente que si está complexada co tema do galego, pois este señor expresidente o que dixo públicamente que había unha parte do goberno que si intentaba impoñer o galego, referindo sobre negar, non? Cando, dende ese goberno fora, cando se tomarán as novas medidas de política lingüística, o cal, pois sorprendía que por unha cuestión puramente electoral, de repente, trocase absolutamente a situación de pasase de ser un goberno que colaboraba para aumentar a presencia do galego na sociedade a denunciar que unha parte do teu goberno que ti presides e intenta impoñer o galego, non? Son cuestións que non caben unha mente racional, só cabe na mente irracional de algúns políticos interesados simplemente nos votos e moi pouco na cultura do seu país e no futuro do seu país. Por outra banda, podemos falar tamén do bloque nacionalista galego. Moita xente me di, ti cando falas dá a sensación de que es un nacionalista. Se nos ponemos a pensar o que eu penso de Galicia, pois unha terra con un idioma propio, unha terra con unha identidade propia, pois seguramente eu sexa nacionalista, non son un independentista, pero si considero que Galicia é unha nación. Eso non, certamente non significa que ti estes de acordo con as ideas de moitísimas cuestiones do bloque nacionalista galego, que si é certo que sempre tivo unha postura firme en defensa da nosa lingua, sempre con movimentos como a Mesa ou Queremos Galego, montáronse varias manifestacións. Eu fui a todas esas manifestacións, era unha morea de xente de absolutamente todos os partidos, e un do Partido Popular era eu, nada máis, non podía considerar unha especie de friki, pero porque realmente pensaba que había un problema con este en Galicia, a mí daba igual que organizase un partido ou outro, simplemente iba, era un galego máis, indo con moitos galegos máis a defender cuestións que eu creo que son esenciais para Galicia. O que si te dabas conta é que na organización deses eventos, pois a xente de seguridade, a xente de organización iba con símbolos claros do bloque nacionalista galego, si as xuventudes dese partido posicionábanse dentro do que eran as manifestacións de un xeito que si podían intentar utilizar para buscar un rédito electoral dentro desa organización. A mí, eu denunciei públicamente eso, tiven varias discusións cos máximos dirigentes dese partido, porque eles dicen que non, pero creo que non me parece que si intentaban utilizar o galego para sacar un rédito electoral. Por lo tanto, dun xeito de outro, todos están facendo cuestións similares, en que tengo que recoñecer que mentras uns utilizan para reconstruir, outros utilizan para construir. Que prefiro? Probablemente non prefiro nada. Prefiro unha normalidade na situación do galego, simplemente que se defenda a lingua na desta terra. Eu non estou pedindo que falemos en Galicia a traballar, non estou falando que se fale na lingua propia desa terra, non ten ningún tipo de mérito especial. O que vos falaba, por exemplo, de organizacións como Galicia Bilingüe, dirixidas por persoas como Gloria Lago, este grupo de xente que é moi poderoso, que o Partido Popular utilizou para sacar, como dicía antes, rédito electoral, son xente con poderes fácticos moi importantes detrás. Non estamos falando dun grupo de todos que van contra o tema galego porque sí, estamos falando de empresarios importantísimos, de medios de comunicación importantísimos, e de xente con unha influencia no poder económico moi importante, que cando falan, como decía antes, de que hai unha crise no galego, pero esa crise é só para que les interesa. A economía é prioritaria, o emprego é prioritario, o galego non é prioritario, pero sí é prioritario o galego para destruir. Unha cousa moi curiosa que está pasando. Estamos vendo, como creo que xa falastedes en esta mesma aula, de todo o que está pasando cos medios en galego. Eu colaborei en varios deles, ahora colaboro con medios que son en castellán, pero escribo eses medios en galego. O que pasou con Vieiros, o que pasou con Jornal de Galicia,
Si é certo que as axudas da Administración Pública Galega a estes medios prácticamente eran inexistentes. Si é certo que outros medios nos que eu tamén